Derbi galego na Liga ACB, Cobradoiro contra Obreogán a partir das 6 da tarde en mañá. Agárdase cheo e un gran ambiente no multiusos Fontes do Sar. Os de Santiago, en mellor posición na táboa, con dúas vitorias máis, reciben os lucenses que chegaron con bons resultados o parón de hai dúas semanas na competición. Obradoiro e Breogán volvense ver as caras na ACB no segundo derbi galego da tempada mañá no pabellón multiusos Fontes do Sar. Os compostelanos agardan un partido disputado que lles permita asegurar canto antes a permanencia e prolongar a serie de vitorias na casa, un partido con moita emoción. Bueno, eu estou convencido de que vai a ser, como ben dicides vos, a festa do baloncesto galego, non? E que vai a haber un ambiente fantástico. Haberá rivalidade, haberá subíos para uns, para os outros, para os árbitros, para os xogadores, para os adestradores. Bueno, pois o que ven sendo un derbi, non é un concerto de música clásica, é un enfrentamento deportivo co que lo conleva. No parque do multiuso se enfrontarase un dos equipos máis acertados nos lanzamentos exteriores, o Obradoiro, contra un dos máis poderosos nos rebotes, sobre o GAN. Os de Lugo, con dúas vitorias menos na clasificación, tentarán contrarrestar o ritmo obradoirista para que haxa partido ata o final. Ojalá que tengamos opciones de victoria a final de partido y por qué no, pues dar un susto al Obradoiro en su casa y lograr una victoria que para nosotros es fundamental, dado como lo que nos estamos jugando ya en esta segunda vuelta, ¿no? Mucha gente de Lugo que se va a desplazar. Yo creo que va a haber un ambiente muy bonito en las gradas y, bueno, yo creo que es uno de esos partidos que a todos nos gusta ver. Pois ese gran ambiente está asegurado porque se agarda cheo no Fontes do Sar con máis de 6.000 persoas que animarán a festa do baloncesto galego. Pois aproveitando para o Ligueiro, estivemos esta mañá con Moncho Fernández para analizar como vai esa temporada do Obradoiro. Os inicios foron complicados, pero Moncho está agora satisfeito co equipo e o máis inmediato é o derbi galego co Breogán. Como calquer derbi, non? Serán partidos cheos de enerxía, de calor, sempre son partidos especiais, non? Pero bueno, como ben dice ao principio do verán, pois será unha boa noticia, non? É unha boa noticia que haxe un derbi. O partido entre o Obradoiro e o Breogán será a primeira cita na ACB a volta desta pausa de febreiro. Moncho Fernández asegura que aínda ve lonxe ese partido. Se volve a vista atrás de momento, asegura estar satisfeito coa evolución do seu equipo e de como foi medrando desde o inicio da temporada. Cando xuntas tantos novos xogadores e tens que construir un novo proxecto, que esperas é que o equipo mellore, non, co paso das xornadas, e penso que nese camiño estamos, non? Despois do derbi quedarán 13 partidos máis. Agora mesmo obra con 9 vitorias e un décimo na clasificación. Gañar un par de partidos nas xornadas máis inmediatas podería facer que o equipo aspirase a algo máis. Quizáis xogar en Europa a próxima campaña ou, quen sabe, se pelexar polos playoffs. Pero perder ese par de partidos tamén podría facer que mirase convertirse os postos de descenso. De portas para fora, a posición de Moncho Fernández sobre os seus objetivos é incluso máis hermética que a defensa do seu equipo. O objetivo inmediato nin siquera é o seguinte partido. O objetivo inmediato é o seguinte adestramento. Nos o que intentamos ser mellores cada día, non? E esa é a nosa filosofía. Nosar a festa do baloncesto galego en ACB. Obradoiro Breogán, esta mañá cunha cervexa por medio de sexo dun partido do balonceiro e un espectáculo para as dúas afeccións. El derbi para los lucenses é algo moi especial, é máis compartido. Recuerdo tener amigos en el Lugo que me decían: "No pasa nada si descienden, pero solo si ganan al Obradoiro estaremos contentos". Que ganemos nosotros, espero, pero que sí, que repitamos esto, porque lo que te digo, ¿no? Al final es una fiesta y como tenemos muchos amigos en el equipo contrario, siempre es bueno reencontrarse.